Avería que onte lles contábamos en canto ao teléfono continúa. Aínda que parece que en algúns teléfonos xa se recobrou a normalidade, outros continúan agardando. Lembramos precisamente o que onte nos contaba unha das persoas afectadas e que hoxe sigue sen línea. Estamos sin teléfono todo o día de hoxe, xoves, o día mércores non houve teléfono. Nos na casa nos anotamos o martes pola noite que sonou o teléfono, collimos o teléfono, entonces xa non había contestación, entonces volveu a sonar outra vez, entonces non lle dimos importancia, entonces cando nos levantamos vimos que estábamos sin teléfono. Entonces é incómodo porque entonces despois dímonos conta que, bueno, comentaron os veciños que non tiñan teléfono. É realmente unha incomodidade para, inclusive no comercio, é incómodo porque as tarxetas electrónicas, as tarxetas de venta teñen que pasar polo teléfono. E vos puxestes en contacto con Telefónica, sí, pero en principio ainda non está solventada a avería. Nada, avería. Entonces puxémonos en contacto, entonces eu se me puxen en contacto o mércores pola mañán, entonces dixeron que pasarían por aquí, cousa que non pasaron. Logo chamaron eles pola tarde, chamaron que se había solucionado o problema, dixenlle que non. Despois volveron a chamar outra vez que se pasaran por aquí, dixenlle que non. Entonces onte chamaron sobre as 9 menos cuarto da noite. Entonces a persona que me atendeu dixenlle que, bueno, que era unha incomodidade, que estábamos incómodos, tal. Dixo, bueno, esto solamente quería saber lo que el problema del teléfono, así que cortamos la conversación. Y me cortó la llamada. O sea, por encima dos prejuicios, maleducado tamén. Bueno, no, eso digo eu, sí. Pero que así, é dicir, claro, se unha persona está atendendo un teléfono, realmente deberán de ter outra maneira, chamar inclusive aos perxudicados e dicir que se vai solventar o problema, cousa que non creo que non chamaron a nadie para dicir eso. Porque non só se trata, insistimos, non só se trata de un servicio propio a hora de poder falar por teléfono, que xa se está pagando, que é importante, sino que ademais trátase, pues como neste caso, de que é un comercio. Os comercios necesitas o teléfono. Claro, ademais, incluso claro, pues para as ventas. Claro, para a tarxeta. Bueno, pois estábamos facendo obras na rúa, pero non sabedes cando poden... Non, fai un momento estaban dous señores na calle e dixeron que era masivo e que era bastante longa cousa, que a mellor tardaría a cousa de 2 ou 3 días. Non sei se será certo ou non. Pois está prácticamente todo o centro da estrada, os que teñen o servicio con Telefónica sin teléfono así. Sí. Bueno, pois Tina, moitísimas gracias de verdade, que se arregle rápido. Vale, gracias. Unha situación complicada, é unha situación que ademais me imagino que de alguma maneira, bueno, non lle preguntamos, vamos a preguntar simplemente os comerciantes, sobre todo, non sei se vos reuniredes ou algo para, bueno, pedir algunha indemnización. Bueno, de momento non fixemos nada, cada un a xente chamou para dar a súa información, pero de momento non fixemos nada.